Escolar de Ángeles Rabariño. A primeira científica en un buque internacional de investigación. Naceu en Ferrol no 1916. Gustaba moito mar. Marchou a Madrid para estudiar ciencias naturais. Estudiou o plancton. Foi a Vigo a estudiar en un instituto do mar. Marchou a Inglaterra. Foi nun barco de investigación científica internacional. Descubriu 22 novas especies de organismos mariños. 2 exemplares de plancton levando seu nome. Un buque español de investigación leva o seu nome.